Cada curso, as familias con nenos e nenas con necesidades educativas especiais teñen que reclamar os medios que necesitan, porque o mesmo goberno de Rueda, que se gasta 6.000 euros diarios en propaganda, non lle pon os recursos necesarios, e así ano tras ano. Imaginades o desgaste emocional que isto supón para eses pais e para esas nais. Cada curso hai aulas saturadas, profesorado sobrecargado, que ten que intentar tapar os buratos que deixan 16 anos de recortes do PP a base de esforzo, dedicación e vocación de servizo público. E cada curso vemos como o goberno do Partido Popular dedica máis recursos ao ensino privado. Estas son algunhas das razóns polas que o profesorado está en folga. Unha movilización que desde o BNG apoiamos porque se trata de defender unha das grandes conquistas da nosa sociedade, unha educación pública de calidade que non deixe a ninguén atrás. Fronte aos que recortan e privatizan, estamos a inmensa maioría dos galegos e das galegas, que decimos alto e claro: ensino público sempre, sempre, sempre.